Vamos coa información deportiva. O Leiro regresa á segunda posición logo de bater ao líder do grupo, o Esclavitud. Xornada de resultados negativos para os equipos da comarca da segunda Futgal. A segunda Futgal regresou aos campos da comarca logo do Nadal e o fixo con encontros destacados para os conxuntos barbanzáns, aínda que os resultados non acompañaron nalgunhas ocasións. O partido da xornada foi o protagonizado polo Atlético Oleiros e o Esclavitud, xa que se medían dous dos mellores equipos do Grupo 1 Santiago e o choque non defraudou. Oleiros e Esclavitud saíron a por todo no campo da Trinidade, pero os dous anuláronse mutuamente, deixando todo por decidirse na segunda metade. Os locais querían ter o dominio e pouco a pouco crearon ocasións de perigo, ata que no 56 Brais Calvelo non errou e inaugurou o marcador para a ledicia dos afeccionados locais. E no 77 o Oleiros ampliou a súa vantaxe grazas ao tanto de Juan Rodríguez. 2-0 final, gran triunfo do Atlético Oleiros ante o que era o líder da táboa. Las sensaciones, como te vuelvo a repetir, son bastante buenas. El equipo sigue ofreciendo lo que buscábamos a principio de temporada cuando hablamos. Considero que una segunda vuelta va a ser más difícil, ya que muchos equipos nos conocen y que es muy difícil jugar contra los de abajo porque se juegan muchos puntos y bueno, esperemos que sigamos teniendo afición en la Trinidad. Esta fin de semana visitan o campo do Urdilde, quinto clasificado. Mira, el domingo jugamos contra el Urdilde y considero que es un equipo muy, muy luchón, tiene muy buenos jugadores y a partir de ahí, pues, seguir manteniendo la idea, ¿no? Seguir ofreciendo lo que intentamos, darle seguridad al balón, intentar convencer a la gente que esto no se ha acabado, que aún queda mucho. Y el Urdilde es un equipo que siempre está en la parte alta, acabará, supongo, en la segunda parte de la liga, pues arriba de todo. O Atlético Oleiros pechou esta 14ª xornada no segundo lugar, a pesar de ter un encontro pendente por disputar ante o Victoria. As sensacións están a ser boas, pero polo momento os principais obxectivos son a permanencia, seguir crecendo como equipo e desfrutar sobre o verde. Prioridad depende de los objetivos que te pones a principio de temporada. Siempre son las sinergias que tienen los grupos, ¿no? En principio, mi objetivo siempre fue superar al del año anterior. El año anterior fueron 44 puntos, me parece, pues era superar, ¿no? Y estamos bien encaminados. Después ya veremos en qué momento nos encontremos en la liga y si nos da para el ascenso o si simplemente, pues, estar arriba, ¿no? Por supuesto que es algo bonito. Es una ilusión más que nada que un objetivo, creo que es buscar algo que realmente ansiamos, ¿no? El ascenso no, pero sí que es competir y intentar acabar en lo más arriba posible de la tabla. Os ribeirenses son agora mesmo segundos ou están empatados a puntos co novo líder, o Luaña. Os de Brión venían de asaltar o primeiro posto do grupo logo dunha traballada vitoria ante o Taragoña. Os locais adiantáronse no marcador no 22, pero no 31 Ángel Tizón aproveitou unha gran ocasión para poñer o empate, 1-1 co que se chegou ao descanso. O Luaña saltou máis inspirado ao terreo de xogo e no 53 colocouse novamente por diante. O Taragoña buscou de novo a igualada, pero no 78 os locais transformaron con éxito un penalti para poñer o definitivo 3-1. Derrota que deixa os rianxeiros no décimo lugar da táboa. Sexto é o Artes, que non pasou do empate no derbi comarcal co Sporting Lampón nun encontro no que houbo de todo. Os boirenses puxéronse por diante cedo, xa que o gol de Pablo Ferreiro subiu o marcador no minuto 7. O Artes tardou en engraxar, pero cando o fixo amosou unha gran pegada. Primeiro co empate, obra de Gabriel Castro no 33, e despois co tanto da remontada que chegou 3 minutos despois e que levou a firma de Alejandro Rivas. Na segunda metade a igualdade estivo presente en tramos, pero os artistas levaban a voz cantante, ata que no 89 Adrián Conesa anotou o gol do empate, reparto de puntos que deixa o Arte sexto e o Lampón 12º. O Lesende firmou un gran duelo e levouse tres importantes puntos ante o Sar Estramundi, iso que as cousas comezaron mal para os amiáns, xa que no minuto 24 perdían por 1-0. 8 minutos despois os visitantes igualaron o marcador co tanto de David Taboada, que repetiu no 48 para confirmar a remontada. No 75 Anxo Rial puxo o 1-3 e no 80 chegou o definitivo 1-4, obra de Alberto Rial. Tres importantes puntos que suma o Lesende para poñerse oitavo. O Porto do Son non puido sumar logo de caer por 3-1 na súa visita ao Agrón, polo que é 11.º. O Xuventud Aguiño empatou a 2 co Urdilde, o que o deixa no 13.º lugar. E o Xuño perdeu no seu duelo co Victoria Fútbol Club, pechando a xornada no penúltimo lugar.